Recibe el 2012 en la mejor fiesta de la comarca del Deza. 110 euros por persona, con cena especial Nochevieja, uvas de la suerte, cava, cotillón, barra libre, música en vivo y fin de fiesta con chocolate con churros y sopa de ajo. ¿Te lo vas a perder? A ver, cal é o que máis che gusta a ti? Eso non me acordo. Que? Cal é o que máis che gusta? A mí? O da Valla. José pintora e Antón Gil escultor. Podes ver unha... E a ti cal che gusta máis do que tes aquí? Do primeiro. A saia. A cremallera. Antón pues nació como María José en Bermés, en Lalín. O meu arte pois parte basicamente do oficio. Non son tanto de estudio como do oficio que mamei desde o principio de todo. Desde que empecé con meu irmão no pequeniño taller, que é onde estou, en Bermés, pois ali empezamos con pequenos traballos de cantería ou con grandes traballos de cantería. Despois el seguiu-me formando en todo o que conozco da escultura e despois fixen, bueno, algún estudio de diseño. Lleva trabajando en el mundo de la piedra 25 años. Os tengo que agradecer a los dos, María José y Antón, vuestro esfuerzo por estar aquí, porque realmente estoy viendo las piezas y tienen mérito que las hayáis trabajado y que hoy mismo estén aquí para que cualquier cliente del centro comercial pueda disfrutar de ellas. Fai moitos anos que Antón e máis eu que somos veciños, os dous nacimos en Bermés, criámonos alí, falamos da posibilidade de algún día de expoñer xuntos. El leva, como ben dixo, traballando a pedra moitísimos anos, e eu, dende nena, sempre me gustou moito o tema do dibuixo dende sempre. Empecé a collerlle un pouco máis o gusto a raíz do último curso de bacharelato que fixen en Silleda, e ali estaba traballando Marisa Miguélez, unha recoñecida artista dese concello, e ca cal comecei, digamos, a traballar un pouco máis o tema do lienzo, traballar con óleo, con acrílico, e empezoume a gustar, e digamos que a raíz deso decidín facer a carreira de Belas Artes. A miña obra normalmente pois é máis ben figurativa, pero eu non son capaz de conseguir xuntar obra suficiente para ter unha exposición. Solamente cando fago algo que, como o que temos aquí, non é tan vendible. Se cadra é vendible, pero ao mellor tampouco nunca busquei o cauce tamén para sacarlle salida. E logo, un pouco como Antón, traballo sobre encargo sempre. Entón, tamén teño moi pouquiña obra. Moitos das obras que están hoxe aquí pertencen xa a coleccións particulares, por iso non están á venda, e moitas outras pois funas rematando este ano, porque me propuxen facer unha serie de cadros in situ, en lugares da nosa comarca. Pois levo o meu cabalete e o lienzo e boto ali toda unha mañá, e podedes ver algún dos que hai aquí das paisaxes estas, aqueles bidueiros, pois unha finca dali de Bermés, aquela outra das vacas o mismo, este outro que hai é de Monterroso, da zona da Poutada, do río de Monterroso, tamén feito un sitio. Destas obras que hai aquí, pois somente unha, que sería a saia, aquela que está ao fondo, que é a que ten a cremallera, pois esa estaría á venda. As outras están xa todas, ou son regalos, ou son de algunha colección particular. Me llama la atención la diferencia, la calidad de las mismas y la originalidad, que también buscábamos, eso es lo que buscamos en el aula de cultura, la originalidad, la renovación, que los estilos no se copien, que sea algo totalmente distinto, un pintor a otro. Y la verdad es que no es algo de mi asombro, veo que las piezas son pues muy originales, muy bonitas. Eu sempre traballo por encarga. É moi raro que faga algunha figura se non é por encarga, porque non teño tempo.